Nada, moi boa tarde, noite a todos e todas que todavía permanecedes aquí. Gustaríame reiterar os agradecementos que deu Luca a toda a xente que fixo posible esta xornada de intercambio, esta xornada que nos permitiu a todos e a todas rozarnos e que nos permitiu a todos e a todas bueno, pues, partillar tempo, espacio e experiencias, non? A todos os que levan estas semanas traballando aí en silencio, pois moitas gracias. E a todos os que viñechedes, máis de 200 persoas de diferentes partes do país para compartir aquí na capital do mesmo, pois unha xornada tamén gracias. Os que ainda resistides, os que xa marchaste, os que estiveron pola mañá, tiveron que marchar, tiveron que volver. Gracias, así que aplauso para todos os que ainda estades aquí. Serei breve, porque creo que xa está todo dito. Preguntábame hoxe pola mañá aos compañeros e as compañeras de prensa cales eran os obxectivos. E os obxectivos non eran máis que tecer rede e traballar cooperativamente e non de maneira competitiva e intercambiar experiencias dende o principio da unidade popular, a unidade popular que nos levamos representando dende o espazo municipal dende o 2015 e que deu tan bons resultados que provocou tantos avances e tantos motivos de esperanza no conxunto do país. Dende a diversidade, construímos dende a diversidade, non hai outra maneira. A unidade popular non implica renunciar ás posicións de parte, non implica renunciar aos principios de máximos, implica entendernos todos unha dende a diversidade. E eso que fixamos hoxe, xente, homens e mulleres con responsabilidade de goberno, pero tamén mareas que resisten situacións terriblemente complicadas en posicións de oposición en moitos concellos e de persecución e que non teñen en moitos casos o amparo da institución e que están aí dando motivos para esperanza no conxunto do país. Xente que expresou dificultades para construir alternativas, que nos trae outro tipo de relatos de outras partes do país e accións de goberno que intentan ser transformadoras asentadas na unidade popular e que intentan elixir as batallas e desafiar o estado das cousas. Eso é como se construe a unidade popular, dende esa diversidade, entendendo que un concello non é un país, que nun concello non hai a fórmula da Coca-Cola para poder exportar sin ningún tipo de variación o conxunto dos concellos do país, que son as mareas as que constituen unha marea, que son as moitas mareas, as diferentes leturas dentro dese espazo de unidade popular, dentro dese espazo semiurbano, urbano, rural, de interior, de costa, do sur e do norte, os que verdadeiramente acaban dando un resultante, que un resultante de esperanza. É o mismo que pasa cas posicións de parte. Construímos e aprendimos estes anos a entendernos parte dun gran movimento dende esa diversidade, renunciando a patriotismos partidarios e non por eso renunciando a forza das ideas transformadoras asentadas na unidade popular. Fixémolo así. E de eso vai este tipo de encontros, este tipo de xornadas, de intercambiar experiencias, de darnos motivos a todos e a todas para pensar que outro concello e outro país é posible e que é posible gracias a vosa xenerosidade, a vosa forza, a vosa resistencia, a vosa militancia e as ganas que tedes de ofertar un futuro diferente para o conxunto do país. En Compostela sabémolo ben, levamos 2 anos pelexando a contra dende unha institución na que fomos sempre considerados como intrusos. O que non sabían e que agora empezan a saber é que todos e todas chegamos para quedarnos, non porque entendamos que institución hai que patrimonializala, sino porque entendemos que a institución e as institucións son para os homens e mulleres das vilas, das cidades e das aldeas que representan. E non son para un conxunto de elexidos ou persoas que de maneira endogámica entenden que a representación institucional estudiase nas universidades e non se estudia nos barrios, nos conflitos, nos problemas e nas situacións. É por eso que puxemos en marcha programas nos que eliximos as nosas batallas e perexamos por unha Compostela verde, como aquí se ten dito, e por unha Compostela social, coa renda social, que construímos un relato de participación porque non abdicamos da nosa responsabilidade na participación, pero entendemos que hai que prorratear a mesma
e socializar o que son os procesos de cambio dentro das súas contradiccións, que apostamos por unha Compostela cultural, que estamos a pôr en marcha políticas de vivenda e de mobilidade, políticas de emprego, e que fundamentalmente entendimos que a maiores das grandes obras e das grandes infraestructuras o que hai que cuidar son os pequenos detalles, os servicios de conciliación, as zonas públicas, os parques, as zonas verdes, a cidade, e facelo porque estamos ao servicio da xente que a habita. Ese é o modelo que nos intentamos de alguma maneira partilhar con outros modelos de outras cidades e de outras vilas que foron construindo tamén relato dende o goberno dende a oposición e que traballan de maneira cooperativa con todos e con todas nós. E é o motivo pola que centros de persoas se siguen mobilizando ao longo do país coa esperanza de non perder a esperanza. Temos a esperanza de non perder a esperanza e o feito de que asumamos que estamos entrando en un momento de regresión, de recortes de dereitos fundamentais, de liberdades, de recortes da liberdade de expresión, de normalidade onde non hai unha situación de normalidade, de silencio onde non hai unha situación de silencio, senón que hai o sufrimento de moitos e moitas, significa que estamos na obriga, de alguma maneira, de pelexar por ese futuro que vemos dende a melancolía, pero no que non renunciamos a nada. Non renunciamos a nada. E o temos que decir ben claro o Partido Popular, ou a súa marca branca que o adianta pola dereita, nas cuestións de fondo, ainda que non sexan as de forma como poden ser Ciudadanos, ou outros que entenden que este país é o seu cortello. Non renunciamos a nada. Debémonos todos e todos construir ese futuro en común e facelo, comenzando dentro do local, dentro dos barrios, dentro da base, dentro das parroquias. Non inventamos nada. Xa decíamos galeguistas no seu momento na construción da unidade popular. Por lo tanto, hoxe estamos aquí para iso, para partillar. Estamos para non renunciar a nada. Estamos para seguir construindo e para mandar unha mensaxe de que o trabalhamos cooperativamente ou o país non ten futuro ou compartimos experiencias ou realmente tecemos redes de resistencia pero tamén de transformación o país non ten futuro. Non ten futuro a cantidad de xente nova que ten que marchar e que nos está privando das xeracións mellor formadas e que están a ser exiliados económicos fora do noso país para intentar ganarse o seu futuro. Non hai futuro se verdadeiramente seguimos renunciando a intentar recuperar servizos externalizados do espacio da propiedade privada dos intereses económicos das grandes corporacións que coaptan todos os espacios de construcción do público. Non hai futuro se non intentamos ir máis alá da beneficencia buscando justicia social, políticas sociais, en rendas sociais con políticas transformadoras, e nos quedamos únicamente na lectura que marca o Partido Popular da beneficencia e do silencio. E non hai futuro se non imaginamos entre todos e todas un concello diferente e un país diferente. E por iso que hoxe estamos aquí en Compostela e que seguiremos caminando todos e todas. Os procesos de transformación fanse moito máis alá das institucións, pero as institucións son necesarias tamén para poder resistir. Chegamos no 2015 dende a sorpresa e dende as trincheiras e fomos moi golpeados dende 2015, non só nas institucións, senón tamén cando fomos a competir a campo aberto. Cando fomos a competir a campo aberto nun campo onde as reglas estaban marcadas, onde o árbitro estaba comprado, onde verdadeiramente todos e todas éramos considerados intrusos, e ainda así intentamos gañar ese partido. Seguramente no municipal volvamos ao local, volvamos a esas trincheiras, pero para espallar moito máis a posibilidade de que é necesario disputar hexemonías. E iso vai tamén, este encontro, de disputar hexemonías. Disputar hexemonías é buscar solucións para a maioría social agredida, lonxe de posicións, de máximos ou de posicións que únicamente se queden contentos con un debate sectorial que non afecte a esa maioría social. Disputar hexemonías non é facer seguidismo das hexemonías que intentas disputar, como son a do Partido Popular ou outras forzas políticas, sino construir relato alternativo. Disputar hexemonías obríganos a escoller batallas, e as que queremos ou as que podemos en algún momento gañar. E disputar hexemonías significa non renunciar as grandes conviccións, pero significa tamén que a xente te poida entender nos concellos e poida entender o que ti queres propoñer para cambiar o estado das cousas. E é por eso que con todas esas cuestións, cooperación, tecer rede, non renunciar a nada, elexir as batallas, disputar hexemonías
e presentar proxectos alternativos, poderemos manter a esperanza por un país diferente, por un concello diferente. Eu sei que en algún momento de tanto pegar coa cabeza nas rochas deste muro que moitas veces temos diante, chegará un momento que o muro caerá e seremos capaces de espallar o que xa foi un gran avance das candidaturas de unidade popular que gobernan grandes cidades do país, vilas medias e que teñen feito cousas moi importantes. Perdemos perspectiva das cousas que están a facer e da importancia que ten de ocupar ese tipo de espazos. E as veces perdemos tamén esperanza, pero iso non é unha opción. Non nos podemos permitir iso nin para nós, nin para a xente, que é o noso futuro, nin para as xeracións que veñen. Temos que seguir pelexando. Temos que seguir construindo trincheiras de dignidade do local para mudar o país. E hoxe o estivemos facendo con todos e con todas vos. Así que moitos azos, moitos ánimos, gracias a xente de Compostela aberta por ter organizado este acto. E dende a diversidade sexamos unha, dende a diversidade construamos unidade popular, dende a diversidade mudemos o local dos nosos concellos para mudar o noso país, dende a diversidade sin pies de xabarins, sin pies de marcas, dende a diversidade, porque o espazo que disputa a hexemonía, a ver se entendemos, é unha unidade popular ou non é, e polo tanto a él nos debemos, a ese espazo. E remato, que non conten con todas e con todos nós para repartir os restos de nada. Esta non é unha sociedade que está normalizada, debemos seguir mantendo un perfil crítico, debemos ser rebeldes competentes e debemos decir que aquí non estamos para repartir derrotas, que solo estamos para gañar o futuro e repartir victorias. Así que adiante, moito ánimo e a seguir construindo unidade popular e a seguir construindo o municipalismo de la base. Adiante, e todos.